Os que viven nesta zona sófreno a diario. Moitas rúas cortadas por obras, outras por edificios en risco de derrubamento que os deixan completamente illados. E, por suposto, o acceso de servizos e emerxencias xa é impracticable. Carlos, é habitual que, saindo do teu negocio, directamente se perda a tranquilidade por mor das obras, non? Estes días, sí, hoxe está un día tranquiliño, porque está en carro, o camión era pequena, pero antes que veo o camión, isto era intransitable, non se podía circular por aquí. Estuvo primeiro a grúa para construir, están reconstruindo no barrio, se está ben, pero o que é meter agora a infraestructura de gas, eso está levando moito barullo e moito tempo. Temos a calle cortada desde alá do fondo, para lá temos obras tamén nas calles de paralelas. Isto non chegan nin os transportes de mercancías, estamos un pouco aislados aquí nesta zona. No caso de emerxencia, Carlos, poñémonos serios porque non podería chegar. Non, aquí non chega ninguna ambulancia nin nada. A ambulancia non pode vir aquí? No, tiene que aparcar aí abajo. No, aquí non pode venir, no, le está prohibido. Hoxe houve un incendio aí abaixo e tuveron un pouco de problemas. Canto vos dixeron que iban durar e canto están durando xa? Me dixeron cando chegaron que iban a ser 2 días, xa levamos 3 semanas e sabes como está. Mire, Josefa, parece ser que por aquí cerca hai tamén un edificio que está en riesgo de derrumbe, que está moi mal estado. Es este, el que fue colegio antiguamente, el Sueiro. Claro, sí. Por la parte esta de aquí, que va a Colón, aí se va derrumbando poquito a pouco. No, é unha situación, a verdade, desesperante, porque a situación actual no sur do casco histórico parecemos estamos totalmente deixados da man de Deus. É o casco histórico sur é o máis bonito, é a parte máis histórica, máis bonita, pero ahora mismo ten un abandono total. Cos edificios neste estado, claro, pasar por aquí é un pouco... Somos directamente inconscientes, no, xa ni nos decatamos. Levamos toda a vida vivindo así e ás veces pues, non nos damos hasta que suceda algo, claro. Sí que hai obras, é verdade que se están facendo obras, pero tamén hai un abandono total de moitos edificios que están en ruínas, que están abandonados, que se caen, como o da Praza da Sal, que hai 6 edificios que están en estado ruinoso, que non se sabe hasta cando derrumben o edificio, porque terán que tirar o edificio todo, e ahora mismo pues, estamos así como que non sei canto tempo podese pasar hasta que se abra esa rúa. Bueno, son edificios que están completamente abandonados, eu levo vivindo aquí fai desde o ano 2010, fai 16 anos, están igual que cando viñen eu no 2010, o sea que é complicado.